Bueno, Ana, este é o Centro de Ecoloxía Aplicada de aquí Antas de Ulla, que se subvencionou con fondos europeos no programa Interres 3, que pretendía ser un referente no eido da agricultura, tanto para o norte de Portugal como para Galicia. Neste programa Interreg era unha cooperación transfronteriza con Chaves, e aquí, como ves, gastáronse 400.000 euros. E, bueno, esta visita o que pretendemos é denunciar dúas cousas. Primeiro, que parte do proxecto non se executou, como é a senda peatonal, a recuperación de pastizais, o horta ecolóxico, etc., os invernadoiros, que aí ves como están atoxos. E, por outra parte, o abandono, que na parte que se fixo, malamente, que está abandonada. E o que é máis grave, que nós consideramos que é máis grave, é que agora se lle queira lavar a cara a este proxecto cunha nova inversión, o que é incidir no mesmo erro. Que é aquela piscina, non, que acabamos de ver? Sí, non, é outra piscina que se quere facer con fondos do Plan E, 200.000 euros, nunha piscina de chapoteo, non? Que se poñemos nunha balanza o que sería facer traídas de auga ou saneamentos en aldeas como Peibás, en Santa Cristina, Timosa, etc., tantos núcleos de Antos que están sin servicios básicos, e por outro lado, poñer nunha esquina do Concello unha piscina de chapoteo, creo que a elección é bastante clara, non? Bueno, o que máis nos chama a atención é que esta finca resulta que faise mediante unha donación. O teniente alcalde dona ao Concello esta finca porque o Concello, o alcalde, tiña comprado outra finca na que ten un litixio e non a puido facer aí. Entón isto é unha improvisación total. En 2 meses monta aquí 4 cousas e gasta 400.000 euros. Iso é o que nos sorprende. E tamén nos sorprende que non se vixíe máis estes fondos, como se gastan non sei que... A verdade é que a impresión que dá, así nada máis chegar, é de desleixo total, non? Primeiro que se gastaran 44.000 euros en accesos a un camiño que xa estaba prácticamente trazado, despois cando baixas por aquí, como vedes, está todo moi ben, como acabades de explicar, na vosa función de concelleiros deste Concello de Antas de Ulla, como están estes accesos, e despois o máis chocante é que xa haxa un horto ecolóxico que, como vedes, está a xestas, está a monte, non? Hai unha produción de arandos, polo visto mercada en Holanda, para o que o señor alcalde do PP pois foise precisamente a unha viaxe moi pouco justificada a Ámsterdam, e vedes en que están, pois en xestas. E logo, isto que parece o invernadeiro de verán, parece que aquí en Galicia imos ter que instalar agora os invernadeiros de verán, non? Que nin está rematado, está a monte, e por riba, pois, dende logo, imos facer chegar este vídeo e facer chegar toda esta denuncia tamén á propia Comisión Europea para que vexa en que se gastan os fondos que aquí están xa rematados e executados, según decían os compañeiros. E é certificado en octubre de 2008. De 2008, estamos en agosto de 2010 e isto é un puro monte, non? Nunca funcionou, isto nunca funcionou. Hai actuacións que son moi duvidosas, que son incluso, poderíamos utilizar a palabra sospeitosa, como é que se gastaran 44.000 euros, como dicía Ana, nos accesos, en movimentos de terras, etc., e que aparte deso se facturaran 6.000 euros de gasoil nun prazo de 4 meses. Como dixen no seu momento no pleno, parece que se escaceu a villa aberta do gasoil e que se derramou, porque un tractor casi é imposible que durante os 4 meses que se executou o proxecto sea quen de gastar 75 litros diarios cada día laboral. Sí, o desleixo é tal que vemos incluso como deixan secar estas árbores plantadas, supónse que por regeneración, e como pois están o que sería, podemos ir cara ali, cara o acceso da piscina, non? Pois como está aquela piscina, vos contádeme un pouco máis de... Isto que vamos ver é unha balsa para aproveitamento hidráulico da finca, coa finalidade de regar todos estes cultivos que vai ter. Observamos que se gastaron máis de 30.000 euros
e non deixa de ser un plástico que non é o adecuado, porque é o plástico de silo, e tiña que ser un plástico propio de balsa, está xa todo, ben se ve todo desfeito, sin traza, o sea, creemos que a dirección de obra ten aquí unha neglixencia absoluta, porque non se pode certificar algo que en realidade non cumpla a función. Faltan actuacións, como dicía antes, como é a recuperación de pastizais, os muros que se prevían no proxecto, está como estaba cando se donou a finca, e etcétera, etcétera. Non hai como din por aí pés con cabeza. Cal vai a ser agora a seguinte actuación que fagades aquí no Concello a respecto desta finca, deste proxecto? Ben, nós agora o que nos queda é facer un seguimento á inversión que se vai, como dicemos antes, que se vai incidir no erro de invertir 200.000 euros máis, pois estaremos vixiantes igual que estuvemos hasta agora. Este é quizás o último paso nun recorrido que levamos durante estes 4 últimos anos, desde o 2006 que se anunciou a bombo e platillo este proxecto. Agora, algunha destas actuacións que supostamente se fixeron vanse desfacer para levar a piscina de Chapateo e nós estaremos aí vixiantes e moi atentos ás actuacións que aquí se levan. Decir xa, para rematar, que cando falamos de actuacións duvidosas e sospeitosas, aínda que sean legales, non? Que eso non nos corresponde a nós enxuicialo, que despertan moitas dúbidas, como é que se facturaran 80.000 euros con cargo a este proxecto en costes laborais. Preguntaría eu, que fixeron aquí 20 personas durante 4 meses traballando? Porque o traballo non se ve. A mí o que resulta moi curioso é que, efectivamente, se fixeron unhas obras que agora que estén tan deixadas e que non se lle dé unha continuidade a esa creación de emprego, que tamén é un objetivo dos fondos estruturais de Bruxelas, non? Que este agora prácticamente abandonada, que aquí non haxa un seguimento das obras e que ademais isto pode perderse, porque isto cando veñan as choivas vai a ser todo unha lameira, e dende logo nós, como BNG, o que imos facer é denunciar toda esta cuestión en Bruxelas, presentarlle unha pregunta parlamentar á Comisión Europea con fotos e con vídeo de que vexan como se está malgastando os fondos e como, sobre todo, non hai un control, ningún seguimento, e que non nos vale, non nos vale este tipo de políticas e tampouco nos vale nin polo propio Concello, nin pola Xunta, de que non controle esta situación, porque habría que ver como está Chave, seguramente o proxecto está funcionando, nin tampouco nos vale que o Estado, que tamén ten unha responsabilidade na xestión dos fondos estruturais, pois que non faga un seguimento desta desfeitiña, non? Ademais, o que queda sempre nestes proxectos é despois un mantemento que cargan as arcas do Concello para o cuidado e para sustentar o centro. E xa digo, vais a incidir nunha piscina de chapoteo que vai aumentar os gastos de mantemento. Ana, esta é a aula de interpretación da natureza, que está ben, como se ve, unha construción prefabricada e que creo que é a única actuación do proxecto que está xustificado realmente que se levou a cabo de acordo ao proxectado, non? Sí, estas dúas edificacións foron compradas ou, como se di, adquiridas a unha empresa, ten un valor de preto de 90.000 euros, precisamente naquela ali do fondo están os materiais que agora mesmo non hai ningún, pero bueno, isto é unha aula de interpretación da natureza que ten o dudoso honor de valer única e exclusivamente para celebrar dúas festas, digamos, de remate de obra e de fin de ano aquí, de personal que, bueno, que non sabemos ben a que tiña que facer aquí para celebrar esas festas, pois mellor é nun establecemento hoteleiro e non nunha aula de interpretación. Moi típico do... Claro, o sea, despilfarro total de recursos. E é curioso que este banquiño que aquí hai, que este solto, non? Está solto, é dicir, non están nin controlados os recursos, pois que poden ser roubados en calquer momento, non? Bueno, a carón desto temos os invernadeiros que vamos ver adentro,
Vamos a ver que ben cuidan os toxos, que isto é a vanguarda Que dicíamos, invernadeiros de verán, da interpretación ecolóxica europea. Aquí tens o abono abandonado, o cemento de obra. Estos son os residuos sólidos. Sí, estes son os restos da obra. Ben ves que levantouse a obra, certificouse a obra, non se recolleron nin os materiais. Desidia e deixadez son as dúas palabras que resumen a actuación en Francia. Nunca se plantou nada e incluso ben ves aquí todo este material abandonado. Dá a impresión de que é un invernadeiro de fentos e de toxos, non? Sí, efectivamente. Cando esta non é a súa función. Porque fentos e toxos salen por generación natural, que se Pero foron mirade plantados. tan o desleixo, como decía Xavier, que ainda hai aquí restos de sementes que poden empodrecer pois, en calquera momento. E este tubo, non? O tubo ese que hai do caño. O resto do caño. E mentras Mirade que tanto, dimensións. os veciños de Anta sin traídas de auga, sin saneamento, sin alumeados. E, bueno, moitas veces nos queixamos de que os concellos non teñen os recursos suficientes, pero realmente, cando poden ter oportunidades para sacar adiante servicios básicos, necesidades básicas, pois desbótanse e lévanse a ideas faraónicas que, ao fin de contas, non resolven as problemáticas dos veciños. Pois nada, É curioso que no medio dos toxos haxa o riego por goteo que estaba proxectado para o horta ecolóxico, para as plantacións de frutais, etc. Se te fixas ali ainda hai restos da piscina, desa suposta impermeabilización hidráulica, que vese ben que deixa pasar todo tipo de materiais, non? Pois esta desfeita é moito maior da que contabades, A verdade é que é un caso paradigmático do mal uso dos fondos europeos en Galiza. E ese é o Pozo de Barrena, non? No, o Pozo de Barrena está aí. Está ali que é onde está o... No. Ali, anda.